Fai case 10 anos que Santa Mariña do Monte estaba sin campás, pero isto non se vai repetir máis, xa que despois de máis dun ano de traballos e xestións, ao fin a igrexa recuperará. Fai casi un ano e medio empezamos a idea de construílas, de facer unhas novas, a xente animouse, foi unha iniciativa deles, aquí o cura pouco pinta e por fin culminaremos ese soño da xente de Santa Mariña. Son unha réplica exacta, é dicir, o que fixeron foi copiou o que había, fixo un molde de cera, e logo despois a que hai hoxe é como, digamos, unha fotocopia exacta do debuxo de toda a estrutura que tiñan as campanas anteriores. Onte tocábamolas ali cando chegaron e é un sonido moi bonito. É bastante raro que Patrimonio de os permisos para refundir unhas campás de máis de 100 anos, pero a insistencia dos veciños para manter o mesmo deseño, o mesmo son e tamén aforrar a parques ecolóxicos foi o suficientemente convincente para que este organismo dera o visto bo. Finalmente xuntaron os cartos e mandáronas a Cáceres. A empresa que a fixe é unha das máis grandes de España, incluso de Europa. Eu comentaba onte a empresa que puxo as campanas e mira, e isto ten futuro este negocio, dicime, non paran. Parece que se fan moitísimas campanas. En Galicia hai un par de empresas, pero a empresa así máis tal, onde habíamos ido nós, bueno, que por recomendación, parece que sí que estendo. Eu pensei que poñer campanas era algo así raro, pero parece que sí que ten bastante demanda o tema das campanas. Colocámoslo nunha estructura para bendecilas, non no campanario, senón na iglesia. Bueno, non somos así de retales, pois un da comisión pois consigo nun gimnasio unha estrutura destas de barras, ali as colocamos e bendeciremos o sábado, despois, cando parece que a semana que ven vai chover, cando pare de chover, pois colocarémolas no campanario, tocarémolas e virá un campanero que sabe que toque ben para que se note que temos campanas novas. Será mañá cando o bispo de Ourense, Monseñor Lemos, as bendiga, e a partir de aí só queda colgalas onde sempre deberon estar, no campanario.